Para hacerlo necesitamos morocho, véndelo en cualquiera tienda con productos latinos, canela en rama, canela en polvo, leite, azúcar e pasas. Deixo na descripción unhas cantidades estimadas, pero aquí o facemos de ollada. Botamos o morocho nunha pota, botamos de auga ata que cubra e, paso difícil, o deixamos toda a noite en remollo. É importante para que se abrande. Ao día seguinte, o colamos. Devolvemos a pota, botamos o leite ata que cubra e o coceremos a fogo lento unhas 3 horas ou ata que o morocho este brando. Revisaremos cada media hora e se falta leite, poñemos ata que cubra. A metade da cocción, botaremos a canela en rama e a azuquita para la niña bonita a gusto. Buah, está perfecto, son máquina. Cando esté así de brando e co espesor de leite que gustes, sírvese. Botas a canela en polvo para decorar e as pasas para acompañar. Con isto, só queda probalo. Mae mía, que se está tan bo como a min. Esta receta é de Ecuador. Cada quen a fai como lle pete, pero esta maneira máis sinxela e, polo tanto, deduzco que máis pura de facelo. A min, me ensinou unha persona dali, persoa que non hai día que non bote de menos.